A camelia é unha das flores máis admiradas dos xardíns do Salnés. Durante os vindeiros días, Vilagarcía collera diversos actos arredor desta especie. O Concello organiza a 54 edición do concurso Exposición Internacional de Camelia, un evento que rula entre Vigo, a Deputación e Vilagarcía. Terá lugar na fin de semana do 10 e 11 de marzo na contorna da Praza da Peixería. O evento contará con varias actividades paralelas como un desfile de moda de Franco Quintáns, un concurso de fotografía ou outro de escaparates, pero que aínda está aberto o prazo de inscripción. Este ano, para complementar o que é a Semana da Camelia, pois hai un concurso de escaparates, como hubo na anterior edición, donde está aberto a participación de todos os comercios de Vilagarcía, e dende aquí animar, porque ainda temos plazo hasta o día 8 a que se poidan apuntar. Creo que podemos adornar, digamos, os nosos escaparates cunha flor tan fermosa como a camelia, de paso participar neste concurso que complementa ao propio da exposición da flor. Como dicía, temos ao día de hoxe hai 4 participantes anotados, pero hai plazo hasta a semana que ven, hasta o día 8, para que se poden anotar, non? Ademais, xusto na fin de semana anterior, a do 3 e o 4, terá lugar a 10ª edición do Certame de Camelia de Rubiáns, que organizada este ano entre a Asociación O Souto e Rabella. Un complemento ideal é Rubiáns, e por eso se decidiu facelo de forma consecutiva como complemento, porque unha cousa non é excluyente da outra. En Rubiáns, esa cultura da camelia hai que reforzala cada vez máis, e porque son a proa da camelia en Vilagarcía, e por suposto teñan que estar presentes. Aproveitando esta semana centrada na camelia, o Pazo de Rubiáns celebrará varias visitas guiadas entre o xoves 8 e o domingo 11. Moitos vilagarciáns non conocen todavía a existencia deste xardín de excelencia que temos aí en Rubiáns. Con motivo da camelia, pois queremos facer unha serie de visitas guiadas gratuitas ao Pazo. Poden facer as súas reservas en protocolo@vilagarcía.cal.